A estrada xa ten luz verde para acometer 15 das 18 obras propostas para o Fondo Estatal de Investimento Local. En total, case 2,5 millóns de euros concedidos que se deberán contratar nas vindeiras 3 semanas. Son todos os saneamientos, o museo, a Rúa da Cultura, os xardíns municipais, a Rúa do Cruceiro, Justo Martínez Sampaio e acceso ao Grupo Sampaio, conservación de fontes e lavadoiros, construción das aceras de Guimarei, a construción das beirarrúas de Lagartóns, os formigonados e a rehabilitación das casas e escolas de Riogó, Remesar, Parada, Baloira, Aguións, Cora e Olives. Tamén a humanización das prazas Martínez Anido e da feira e as beirarrúas de Ouzande. A previsión, segundo apuntou o dono, é que se dé emprego a uns 230 veciños, xa que as obras contrataránse na súa meirande parte a empresas locais, mediante procedemento negociado sen publicidade.